Bueno, y esta es imagen en directo de la comparecencia del presidente de la Diputación de Lugo, el socialista José Tomé, después de que Ferraz haya confirmado las denuncias en su canal interno contra él por acoso sexual. O reparto social desa economía. Todos os logros fundamentais viñeron de man de diferentes gobernos socialistas. Por lo tanto, como persoa que quere, que ama o seu partido, non vou perxudicar en nada o Partido Socialista. Despois das denuncias falsas publicadas por denuncias anónimas que eu non coñezo, e despois de falar cos compañeiros do partido que me acompañan aquí, o Grupo Municipal e outros membros do Partido Provincial e tamén do resto do partido, tomei algunhas decisións voluntariamente. En primeiro lugar, vou solicitar a suspensión cautelar de militancia para non perxudicar ao Partido Socialista ata que se resolva este expediente, ante o cal me personarei, evidentemente, e tamén para defenderme con máis liberdade dende o punto de vista xudicial. En segundo lugar, presentarei a miña dimisión voluntaria para non perxudicar a institución provincial como presidente da Diputación e desarrollar así mellor a miña defensa. O próximo compañeiro ou compañeira que asuma a presidencia da Diputación vai seguir contando coa miña colaboración. Como xa dixen, fago isto por responsabilidade e para facilitar a miña defensa. Mañá mesmo falarei co secretario da Diputación para formalizar a miña decisión, que en todo caso será nesta mesma semana. No que respecta ao Concello de Monforte de Lemos, tanto eu como todos os concelleiros e concelleiras decidimos solicitar tamén a suspensión cautelar e seguir gobernando como grupo non adscrito ata que se resolva o expediente do que estamos a falar. Quero rematar dicindo que tomei esta decisión para defender a miña inocencia, como xa dixen hoxe pola mañá, e para elo adoptarei tamén todas as accións legais que estean na miña man. E iso é todo o que lles quero comunicar con total claridade, con total transparencia e desde unha decisión voluntaria e apoiada polos compañeiros da agrupación municipal, polos compañeiros da executiva e polos compañeiros tamén do resto do partido. Así que iso é o que quería transmitirlles. Moitísimas gracias e espero vernos máis adiante en outras rodas de prensa.